Xa, eu creo que sempre fun unha persoa que de forma natural xa me amosaba vulnerable. E xa era moi transparente. Xa tiña esa autenticidade. Que a veces é incomprensible para moitas persoas. Hai pouco dicíamo alguén, estivemos así, nun grupo, eu non sei que pasou aínda hoxe, pero sei que despois, ao pouco de chegar a casa, recibín un WhatsApp. Moi ben o paso contigo a veces, nena, me dicía. Eu son moi divertida, por que non vas pasar ben? É que a xente non aguanta nada e tal. E daquela, eu non sei ben o que pasou, pero dicíame, e ollo co ego san, porque o ego san, fórmalo con isto que che din. E dicía, é que a xente é moito máis de ter unha pantalla. E ti amósaste tan como és que se fai raro. E a min pareceume unha louvanza. Dixen, vale, está ben. Está ese raro onde dentro dun grupo de persoas alguén pode identificar como autenticidade, a min váleme. E quen só ve o raro, pois xa está ben tamén. Ao final é unha pequena criba. Porque ademais, ou seja, ti amósaste aí tan linda. E eu digo que nos últimos anos eu fíxeno con persoas que decidiron lastimarme despois de facelo. Pero ti cando te amosas, tamén hai autodescubrimento aí. Diste, jo, que lindas son, non? Que molo. E a lectura de non me vou volver a amosar para que non me volva a pasar isto, eu fago ao revés. Digo, non, voume amosar, e ademais voume amosar con todo o mundo, porque me gusta moitísimo esa persoa que son, e quero honrar esa persoa. Sí? E se alguén lle fixo mal, esa persoa que decidiu facerlle mal a alguén que lle quería, que coidaba del, que non pode ser máis forte que a persoa maravillosa que eu son, amosándome auténtica, vulnerable. Eu quero honrar a Patiño linda por dentro, auténtica, comprometida, que sabe querer, que sabe coidar, que se move polos seus, e que se amosa como é e deciden facerlle mal. Eu quero honrala. E a forma de honrala é amosala e dicir, estas son eu. E ti decidiches lastimala, pero eu abrazo esta Patiño. E non podo permitir que esas persoas teñan máis valor que eu. Celebro ser quen son. Estou orgullosa de ser quen son. Aínda que a esa persoa a lastimen. Enténdese? Por que vou agochar? Porque me fixeron mal, a min que me importa? As persoas que me fixeron mal están fora da miña vida. E eu sigo sendo esta persoa. Enténdese? Enténdese este concepto de precisamente porque te lastimaron, cando ti te amosabas, non? Máis vulnerable. Persoas, falamos de tamén estas persoas achegadas a ti. Precisamente porque te lastimaron, e ti tes que protexerte. E tes que protexer a túa esencia. E tes que poñela en valor. E tes que significarte. E tes que dicir, estas son eu. Ti decidiches magoar a esta persoa, pero eu quéroa, abrazoa, valóroa e poñoa en valor. Eu. Sí? Esta idea
Esta é a idea. E non, vaya, amoseime, lastimáronme, non me vou amosar máis. Como si amosarme fose algo indigno. Eu amoseime. Transgrediron a miña dignidade. Eu teño que protexer a miña dignidade. Pondo en valor. Este poñerse por riba dos demais non é ir alí e facerlle algo peor. Poñerse por riba dos demais é xusto o contrario. É quedar no teu lugar. Coidar de ti. Repararte, sanarte. E logo poñer iso en valor. E iso és ti. E non é romantizar a dor nin nada, e moito menos romantizar o pasado nin cousas, porque eu son das de... Eu rompo co pasado e xa está, non teño saudades de nada, de ningunha etapa da miña vida, nin de ninguén. Porque tamén fago o traballo de aceptación. Pois foi así, foi así. Saiu ben, moi ben, saiu mal, tomas polo cu. Quero dicir así, mira, patiño xa. Pero poñerme en valor sempre.